Barbanzaro usa lanza a campaña Conserva Ori para apoiar a hostelería e promocionar a conserva para relanzar o turismo, apoiando a hostelería antes da tempada alta e promovendo a gastronomía da conserva na zona. A man comunidade de usa lanza a campaña Conserva a Orixe, contando coa participación de conserveiras, establecementos de hostelería e bodegas de IGP Barbance e Iria, O principal obxectivo da mesme é o relanzamento e apoio ao turismo a través da posta en valor de produtos gastronómicos do territorio. Nesta campaña participarán alrededor de 40 establecementos de hostelería de Barbanza Arousa, nos que se poderán degustar conservas de categoría premium e viños das bodegas Barbanza e Iria. As degustacións tamén terán premio. A campaña dirixida ao turista de proximidade e tamén aos propios veciños de Barbanza Arousa arranca o próximo Benres, día 28.